O Concello de Porto do Son traballa no novo polígono industrial. O Goberno agarda a autorización de Augas de Galicia para poder captar a auga precisa para avanzar no proxecto. Ampliar o chan industrial de Porto do Son é un dos principais obxectivos do Goberno municipal. O alcalde sonense Luís Oujo apuntou que están en conversas con Augas de Galicia, entidade que ten que aprobar o consumo de auga que vai a ter o parque empresarial do Concello. E entonces nos teñen que autorizar eles a coller esa captación do propio abastecimento de agua do municipio, non? Porto do Son está abastecido, ten unha etapa en Portosín e temos outra etapa en Porto do Son. Cando a etapa de Portosín non lle chega agua, trasvasamos agua de Porto do Son hacia Portosín. E en esa línea que nos colle que está o parque empresarial, pois aí temos que facer unha captación, pero tamén non ten que autorizar Augas de Galicia e sin esta autorización non podemos seguir adiante cos trámites correspondientes. É un tema sencillo, pero mientras non teñamos autorización de Augas de Galicia para darlle o consumo que necesita o parque empresarial, pois teñemos un expediente parado. O rexedor de Porto do Son sinala que agora mesmo atópase no proceso topográfico do novo polígono. Porque o que nos comentou aquí o notario de Porto do Son, que aí en Nebra que a parcelaria no perímetro que temos no parque empresarial que vamos a desarrollar unha fase, collía o mellor pois a mitad dunha parcela partida en dúas. Entonces, se vamos a ir a negociar co propietario, o que non vamos a facer é dicir, oye, vamos a levar a mitad da parcela, ou incluso un cuarto, porque se vai polo perímetro que delimita o propio parque empresarial. Ahora está traballando o notario para intentar, pois eso, se dunha parcela colle un cachiño de nada, pois deixar a parcela libre, ou donde colle ir a comprar a parcela inteira, vale? Para chegar a un acordo cos propietarios, ou senón, pois, ter que facer o expediente de expropiación. Apunta que nesta primeira fase desenvolverán aproximadamente un terzo do mesmo. Vale, que sería pois, sobre 70 a 80.000 metros cuadrados, que para eso xa temos demanda, xa tuvemos unha reunión con Conselleira de Industria, e vamos a promover nós, o Concello de Porto do Son, porque senón, por parte da Xunta, póñenlo moi complicado, e tamén por parte do empresariado, que queremos a colaboración do empresariado, da xente que quere ir instalarse ao parque empresarial, se nós como administración non vamos por diante, vemos que o parque empresarial de Porto do Son, que xa levamos moitos anos con el, ainda tería máis dificultades. Entón, vamos a como promovernos en colaboración co empresariado, a ver se somos capaces de poñer isto a funcionar canto antes. Ojo agarda que se poida continuar co proxecto do novo parque empresarial para dar servizo ás firmas que veñen demandando novo chan o antes posible.